tamén teño aquí a Ángel, o gañador da sexta edición da Liga, que hoxe decidiu traer a persoa máis importante da súa vida, a súa avoa, Lourdes. Benvida á Liga dos Cantantes, Lourdes. Como estás, Lourdes? Imos poñer aí o micro para que te escoite todo o mundo. Vale. A ver, Lourdes, é a primeira vez que ves a un plato de televisión? Primeira. E que che parece isto? Que me supera en todo. Por qué? Por que te supera? Porque non é un sitio onde eu acostumbro a estar. Non, está todo o callón pendente desta actuación. Xo sei. Sabes, non? Ela xa imagina iso. Sí. Ángel, eu quería preguntarche por que é tan importante a túa avoa para ti. Sin chorar non podemos. Hoxe hai que chorar e non pasa nada. Que pasa? A xente na televisión non está acostumada a chorar, pois hai que chorar. A ver, miña... Creo que... Que neto máis incrível tese. Sí. Sí, verdad? Teño uns netos maravillosos. Eso é indiscutible. É indiscutible. A ver, Ángel. Miña avoa, tanto como o meu avó, eles regalaron oro todo. Entonces, bueno, evidentemente xa por eso é polo que é a persona máis importante para min, porque fixeron todo o que estivo na súa man para que tanto como os meus irmáns estemos aquí hoxe. Bueno, eu decidí, bueno, pregunteille se quería vivir isto comigo hoxe, porque, bueno, é como unha forma de regalarche algo, por iso quero de verdad que o desfrutes e que non o sufras, que o pases ben. Vale. Que bonito, Ángel. Eu estou segura de que imos facer o posible para que ela estea o mellor posible, vale, Lourdes? Estás preparada? Sí, que canción ides cantar, Lourdes? Meu amor é mariñeiro. En galego, que bonito ese tema. Que me gusta moito cantar en galego. Non che gusta? Que me gusta moito. Che gusta. E máis ler libros en galego, todo eso me gusta. Moi ben, claro que sí, ten que ser así. Iso merece un aplauso. Que lle gusta cantar en galego e ler libros en galego, claro que sí. Dame moito. Moi ben, Lourdes. E además o seu amor foi mariñeiro. Ai, sí? Teches un amor mariñeiro? Sí. Onde está o teu amor mariñeiro? Aí está, que o vimos antes. Ali. Estás emocionado tamén esta noite. Tiñas que vir cantar, ti tamén. Rin ras, ven nena e verás. Era un cantar que di antes, que cando ele era neno andaba polos montes, Sí. a pinas e eso. Sí, Era un cantar que daquela conocíase, sí. e ele era o que cantaba. El cantaba tamén. Cantaba, ben, a súa maneira, pero cantaba. Ah, pois entón, Ángel, hoxe falta unha persoa aquí que tiña que cantar tamén, Eu conste que esta información non a coñecía. Oi, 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 oi. Quen nos cantou sempre desde pequenos, a mí e máis os meus máis, era a miña avoa. Sí? Sempre. Pois, Lourdes, preparada? Sí. Chegou o momento, Callón está preparado para escoitarte, e a ti tamén, Ángel. Disfrutade os dous, vale? Gracias. Fortísimo aplauso, forte aplauso para eles. Meu amor é mariñeiro e vive no alto mar. Sobe os seus brazos o vento
para estes dous artistas, Lourdes. Que maravilla, Lourdes. Xa pasou. Xa, agora xa. Ora xa pasou. Sí. Mira. Lourdes, con 87 anos aquí, artista da Liga dos Cantantes Extraordinarios. Vai, máis que 88. Nada máis, 88 ou 87? É 8. 88, Desde dixeron o día mal. 20, desde o día 20 de maio. Desde o 20 de maio, pero non tiña esta información, 88 anos. Eu quero darlle unha aperta. Iván, ven aquí, a Iván, por favor, que ahora me va a desentender, porque ven aquí, querido Iván, que está completamente destrozado y emocionado. Va. Ven aquí, Iván, ven aquí. Ven aquí. Ven. Iván, a ver, seguro que os que seguistes a sexta edición da Liga sabedes que houve algún concursante que empezou pois a nivel emocional un pouquiño tocado porque a vida pois vai e ben, a vida danos golpes duros ás veces, e Iván pois comezou este concurso perdendo a súa avoa coa que tiña unha relación maravillosa. Lourdes, por eso se emocionou tanto contigo e con Ángel, e parecemos aquí, Así que, Lourdes, Iván e Ángel, imos aproveitar este momento tan emotivo, Lourdes, se che parece, que fixeches tamén este tema para dedicarlo a todas as avoas galegas e que andan polo mundo adiante. Eso, bueno. Que che parece? Pois que sí, que me parece ben. Todas as avoas que eu tamén quixen as miñas. A todas as avoas que están aquí, as que xa non están, e as que nos coidaron, as que nos regalaron tanto, e tantos valores que temos grazas aos avós. Grazas, de verdade, Lourdes, por vir con Ángel, que eu sei que era difícil tamén, pero fixéchelo moi ben. Houve que facerse a idea. Bueno, Irse facendo aí. tu veches tempo de facerte a idea? Pois sí. Pois sí. E agora como quedaches despois de cantar, Lourdes? Ui, agora estou tranquila. Estás tranquila agora? Se pasou. Agora xa pasou, agora xa estou tranquila. Moitísimas gracias, Lourdes, por vir. Gracias, Ángel. E Iván, se che parece os dous xuntos, temos que pedir, porque hoxe hai unha cousiña que eu non esperaba, Lourdes, aquí para ti. Para ti, sí. Alguén me mandou algo de parte da túa familia. A ver, que entre, que eu non sei o que pasou. Pareceche ben, Lourdes, sí? Pois a ver. Pode que sea recibir. Oh. Ben, Iván, ben. Que che parece, Lourdes? Pois, que pode dicir que é o primeiro ramo de flores que me regalan. Sempre me regalaron flores, ramiños, pero 2 ou 3. 2 ou 3. Regaláronche ramiños como, así como? 2 ou 3 flores. Pero do campo? Sí, das silveiras. Das silveiras. Flores, vamos a apartar aquí para que se ben a ramo cariña. maravilloso. Flores das silveiras, pois mira este ramo que che... Este é maravilloso. Que mandou Ángel e a túa familia para que tuveras este día especial. Que che parece? Pois que sí que é especial. Sí que é especial. A cuidalo, ¿Sí? Gracias. Forte aplauso para Lourdes, Ángel e para Iván.